No Partido Popular de Galicia consideramos que é necesario cumplir os compromisos electorales, os compromisos ca cidadanía, e nós en eses compromisos recollíamos precisamente a necesidade de manteñer un equilibrio entre as dúas linguas no ensino, as dúas nosas linguas cooficiales, e consideramos que os pais o consideran positivo. Tamén estamos convencidos de que os pais ven positivo e favorable que o inglés se vaya introducindo paulatinamente cada día os nosos fillos teñan maior capacidade para expresarse precisamente nestas linguas, e o que non compartimos, dende logo, é que se poida acudir a un modelo de inmersión lingüística como hai certas institucións que poden estar trasladando. Nos apostamos por a liberdade individual, ese é un compromiso, e, polo tanto, entendemos que nos debemos manteñer fieles a ese compromiso. Antes de poñerse xa por riba da mesa unhas bases de un decreto, porque non son máis que unhas bases, aínda non temos o decreto, xa houbese dúas manifestacións, xa houbese convocada unha folga en contra desas bases que aínda non se conocían, pois é unha evidencia clara de que hai certos sectores que desde logo parece que non apostan polo consenso en materia lingüística en Galicia. O Partido Popular de Galicia apoia a posición do Goberno, apoia a actuación do Goberno no sentido de que é oportuno que se tivesen aprobado esas bases para a redacción dun decreto, que esas bases sexan un inicio de un recorrido, un inicio de un camiño, que agora todas as organizacións interesadas, todas as institucións que poidan ter relación ca lingua, as organizacións sindicais, os profesores, os colexios, os pais, que todos poidan opinar, que as forzas políticas tamén poidan opinar, e que recollendo precisamente todas as opinións sobre esas bases que responden aos compromisos electorales do Partido Popular, ao final cheguemos a un decreto que poidamos decir que sea o decreto da cidadanía, que non sexa un decreto e unhas normas nin do goberno nin dun partido do goberno, que senón que sexan as normas que efectivamente os cidadáns galegos queren respecto á regulación da utilización das linguas na educación dos seus fillos. Pois a verdade é que nos gustaría creer que as fai en nombre do Goberno de España e non seguindo as directrices do Partido Socialista, pero que sí é certo é que lamentamos profundamente que haxa galegos que forman parte do Goberno de España e que consideren máis axeitados que en vez de ser os galegos os que decidan o seu propio futuro, tamén en materia financeira, pois que teñan que ser outros axentes alleos a nosa comunidade autónoma quen decida sobre o noso futuro. Nós seguimos apostando, creo que o Goberno así o ten manifestado a través do presidente de xeito claro, que o que realmente importa é que teñamos unhas caixas fortes, unhas caixas cos centros de decisión en Galicia, unhas caixas viables de futuro que empreguen os aforros dos galegos para investir en Galicia, para potenciar o sector comercial e industrial de Galicia e que o sistema financeiro galego sexa punteiro dentro do sistema financiero español. E esa decisión corresponde aos galegos tomala, e non vale que desde outras partes do Estado, por intereses políticos ou cecais electorales, non sei se determinados alcaldes de dentro de Galicia que siguen as instruccións do seu partido ou, como neste caso o señor ministro, se nos pretende impoñer algo que desde logo nos entendemos que non é beneficioso para os intereses de Galicia. Pois certamente non se pode entender outra cousa diferente. O señor Caballero, que desde o punto de vista de alcalde tiña unha xestión bastante dubidosa, neste tema das caixas colleu a bandeira do localismo por riba de todo e ao final esa bandeira do localismo faille defender uns intereses que a postre van en contra da propia cidade, porque o que realmente importa é que Vigo siga tendo unha caixa si ten unha caixa galega. Non pode ser que pretender botar a Caixa Nova nas maus de outra caixa de fora de Galicia, iso poida ser beneficioso nin para Galicia nin para Vigo. O señor Caballero eu creo que colleu un camiño equivocado,
pretender sacar réditos electorales en este tema non é o máis axeitado, cando ao final vais a ver que o que está provocando é precisamente un daño aos seus veciños si consigue que Caixa Nova deixe de ser unha caixa galega. Un congreso en un partido sempre é unha boa noticia. Un congreso no Partido Popular de Galicia vémolo como un momento de debate interno, como un momento en que as diferentes persoas que teñen interés especial por o partido poden manifestar o interés, as súas pretensións de dirixir precisamente esta gran formación que é o Partido Popular. E no caso do Congreso de Ourense, pois non é algo diferente. O Congreso de Ourense é algo absolutamente positivo, implica que aí se vai a producir unha renovación de personas, de ideas, de confrontamentos, de confrontamentos no sentido positivo, de intercambio de opinións sobre como debe ser o futuro do noso partido, que evidentemente camiña cara a unha renovación igual que o Partido Popular de Galicia, e polo tanto eu estou convencido de que despois deste congreso vamos a salir moi reforzados en Ourense. O cambio de presidente do Partido Popular de Ourense vai a ser unha boa noticia para o Partido Popular de Ourense e vai a ser unha nefasta noticia para o Bloque Nacionalista Galego e para o Partido Socialista, porque o presidente que salga en Ourense será un presidente resultado do que decidan os militantes de Ourense, que o próximo día 30 van a ir a votar en absoluta libertad, con absoluta transparencia, conscientes e responsables de que están decidindo o futuro do seu partido. Un futuro que ten que ir por a vía da renovación, un futuro que ten que ir por a vía de acabar de aportar a unidade provincial que quedaba para que se una como unha pieza máis dese gran conxunto que é o Partido Popular de Galicia, de xeito que baixo a dirección do noso presidente autonómico as diferentes áreas provinciales cos seus respectivos presidentes conformen esa máquina poderosa desde o punto de vista electoral capaz de responder aos intereses e ás inquedanzas dos cidadáns de Galicia. Esa pieza que agora nos falta é a presidencia do Partido Popular de Ourense e o día 30 os militantes van a ser capaces de decidila con absoluta serenidade e con absoluta responsabilidade. O Partido Popular ten un reto, digamos, casi intrigante de cara ás próximas eleccións municipais, posto que neste ano que xa rematou, 2009, fomos capaces de recuperar a Xunta de Galicia despois de revalidar unha maioría absoluta. Fomos incluso capaces de mellorar esos resultados uns meses máis tarde nas eleccións europeas e, polo tanto, digamos que agora nos queda conseguir o triplete. Agora será o momento, nas próximas eleccións municipais, de mellorar aínda eses resultados, de recuperar precisamente cidades que, aínda que as ganamos electoralmente por un pacto entre perdedores, non nos permitiu gobernar e, polo tanto, pois o que pretendemos será gobernar nas 7 grandes cidades de Galicia e en outros moitos concellos que realmente temos a posibilidade ás portas, co impulso da Xunta, co prestixio que o partido lle está retribuindo precisamente o goberno de Galicia, que é capaz de adaptar as súas medidas para un tempo de dificultade económico. Estamos seguros que os galegos van a querer máis gobernos populares tamén nos concellos de Galicia. O certo é que, como decía, as expectativas que temos son moi importantes. O noso obxectivo é conseguir o goberno nas 4 diputacións galegas. Neste intre xa o temos en 2 delas, cas proxeccións que se poderían facer dos resultados electorales deste último ano tamén nos permite ter non só a esperanza, sino unha conciencia clara e con datos obxectivos de que serían acadables as deputacións de Lugo e da Coruña e, polo tanto, ese é un dos primeiros obxectivos. E tamén é un obxectivo para nós poder gobernar e facelo, ademais, con maioría absoluta
nas 7 cidades galegas, gobernar en Ourense, gobernar en Vigo, gobernar en Pontevedra, gobernar en Santiago, na Coruña e en Ferrol. Tamén cos resultados das últimas eleccións que houbo neste ano pasado, sería posible eso, sería factible e así non lo evidenciaron os electores. Polo tanto, entendendo que dende a Xunta estamos cumplindo co prometido, o noso programa electoral ten que recoller as necesidades e as perspectivas e as demandas dos cidadáns nos diferentes concellos de Galicia e, xa digo, co apoio de a Xunta e, digamos, coas garantías que ofrece de que se cumple o pactado de cara ás eleccións municipales, estou seguro de que vamos a conseguir todos esos obxectivos.